Boas tardes a todos. Aquí estamos de novo na terceira sesión dos martes da Academia, na que a nosa compañeira da Academia, María Loureiro, impartirá unha charla onde nos presentará unha visión panorámica a nivel mundial da xeopolítica e dos ciberataques. Moitas gracias, María, pola túa disponibilidade para participar. Antes de darlle a palabra, paso a facer un resumen do seu currículum vitae. María é catedrática de Fundamentos de Análise Económico na USC, onde é investigadora principal do Grupo de Investigación de Análise Xurídica Económica e, ademais, é a directora científica de COVAS, o Centro Interuniversitario de Referencia en Sustentabilidade Ambiental, Social e Económica. Os seus campos de investigación principais son a economía enerxética, a economía ambiental e a economía agraria. María foi IP dun gran número de proxectos competitivos e de redes de economía. Actualmente participa en proxectos relevantes sobre os impactos socioeconómicos do cambio climático na sociedade española e as políticas de adaptación e mitigación en España. Os estudos de María Loureiro sobre estes aspectos tiveron e ten sempre gran repercusión, sendo unha das autoras do informe prospectivo España 2050, encargado polo Goberno de España. É unha das científicas da Universidade de Santiago con maior impacto mundial no seu campo, figurando na lista Stanford, que identifica o 2% dos investigadores máis citados en todo o mundo. Ademais, a profesora María Loureiro participa en numerosas actividades de comunicación e divulgación da ciencia á sociedade. En canto a servizos académicos e de xestión, María foi directora do programa de doutoramento en Economía da USC e do programa de doutoramento interuniversitario galego de Análise Económica e Estrategia Comercial. Foi tamén asesora dos vicerreitores de Investigación e Internacionalización na Universidade de Santiago, vicepresidenta da Asociación Europea de Economistas Ambientais e de Recursos, membro do Consello de Cultura Galega e membro da Asociación Estadounidense de Economía Agrícola, entre outros. Ao longo da súa traxectoria recibiu diferentes galardóns e recoñecementos, entre os que se atopan o Premio de Investigación en Ciencias Sociais categoría nova da Xunta de Galicia, o Premio Valentín Paz Andrade, outorgado pola USC e o Consello Económico e Social, o Premio María Josefa Bonenburger da Unidade Muller e Ciencia da Xunta de Galicia e o Premio Serenidade 2025 outorgado pola Radio Galicia Cadena Ser. Desde 2022 é membro da Comité Científico do Real Instituto Elcano e académica numeraria da nosa Academia. Cando queras, María. Bueno, pues, antes de nada, moitísimas grazas polo convite, é unha honra estar aquí. Tiña pensado facer, se é posible, a presentación en galego, pero se non fago en castelán, porque vexo que, pues, por exemplo, temos unha audiencia que ao mellor se sinte máis cómoda en castelán, aunque vos consideredes máis oportuno. Bueno, pues, como decía, grazas anticipadas por facerme copartícipe deste martes na Academia. É unha honra para min estar aquí e contarvos un poquinho que fixemos nun último proxecto de investigación, onde efectivamente traballamos o ámbito de ciberseguridade a escala internacional e nacional. Entón, este é un proxecto que acabamos de rematar, estamos a piques de rematar, que foi financiado polo INCIBE, o Instituto Nacional de Ciberseguridade, e teño un equipo amplo que recoñezo xa desde agora todos os esforzos feitos. Xosé Antón Rodríguez, Fidel Martínez, Beatriz Valcárcel, Alexandre Vecino e un mes. Bueno, como entendemos ou como deberíamos entender ciberseguridade agora mesmo? Pois debemos entender pois tal como nos dice o Foro Económico Mundial, non? Xa non só como un asunto técnico ou meramente técnico, senón como un vector de competencia estratégica. Isto é fundamental. Un vector de competencia estratégica tanto a nivel local como nacional como internacional. Entón, o que vamos a observar é que aí as tensións xeopolíticas e a dependencia da cadea de suministros e outros comportamentos máis ou menos agresivos son, efectivamente, outros indicadores exóxenos que poden afectar esta materia en termos de competencia estratégica que, como decía, a ciberseguridade. A ciberseguridade, tamén decirvos, ou a falta de ciberseguridade, tamén foi identificada polo World Economic Forum na súa última xuntanza como unha das posibles riscos estratégicos máis graves a afrontar nestas décadas, igual que o cambio climático.
Curiosamente, no noso traballo de investigación, venceríamos o que son eventos extremos ou recurrencia de eventos extremos tamén da circunstancia de que moitos deles vense acompañados e aumentados, incrementados por ataques de ciberseguridade. Ben, pois, como ben decía, aquí dentro deste proxecto de investigación que estamos pechando, tiñamos dúas liñas abertas, unha que facíamos un estudo máis da atribución dos impactos e das ciberameazas, no? Quen afectaba a quen e como, en que circunstancias, e, bueno, despois tamén tratar de entender como podíamos reducir estas ciberameazas ou, mellor dito, facernos menos vulnerables, especialmente no sector empresarial español. Escollemos o sector empresarial español precisamente porque é un sector xa moi vulnerable de por sí, é un sector que é con moitas microempresas e autónomos. Vamos a ver que a continuación, pues case o 98% de todos os operantes en España son microempresas ou autónomos, por tanto, estamos a falar dun sector empresarial minúsculo, un sector empresarial que ten as súas dificultades xa de competitividade propia, que, a súa vez, pues está enfrentándose a un entorno altamente cambiante, un entorno que está sendo afectado pues, por múltiples shocks externos, incluindo, pues, por exemplo, a presión sobre os riscos físicos, ¿no? Riscos relacionados co cambio climático e outros tamén relacionados coa infraestructura ou falta de infraestructuras, entendendo a ciberseguridade como un servicio infraestructural básico. Vamos a ver que nos períodos de análise que temos tamén recollemos datos sobre emerxencias climáticas, e aí hai moitos informes do Interpol que conexionan e relacionan o que é a emerxencia destes eventos drásticos a nivel mundial ou relaciona, non necesariamente unha relación causa-efecto, porque vamos a amosar as dificultades que temos para presentar unha relación causal, pero sí unha correlación entre a existencia temporal ao mesmo tempo de eventos extremos e ciberataques. Podemos falar moito delo, pero non me quero ceñir a iso, non? Entón, que facemos neste proxecto? Pois temos unha análise máis microeconómica, onde tratamos de entender como podemos reducir os ciberataques ou, bueno, que factores debemos considerar para que os nosas pymes e autónomos teñan menor vulnerabilidade ou, mellor dito, maiores índices de ciberseguridade, que se pode facer, como están na actualidade e cales son as súas circunstancias, que son circunstancias moi interesantes e moi diferentes do que poden ser pois as estadísticas a nivel internacional, donde a nivel internacional pois hai outro tecido empresarial. E, por outra banda, bueno, pois tamén temos nun contexto de clima máis extremo futuro, pois temos algunhas proyeccións económicas de como, ademais da variación clima, xa interrelacionamos con outro vector que é a cibervulnerabilidade, como todo isto pode afectar a nosa economía. Bueno, gustaríame moi brevemente achegarvos a por que é tan importante a ciberseguridade desde a perspectiva económica, como entendemos a ciberseguridade, porque a podemos entender desde unhas distintas perspectivas, pero ainda así é complexo a diferencia entre, por exemplo, un ciberataque e outros elementos que vamos a ver a continuación. Como está evoluindo o problema a nivel mundial? Que está a pasar? Que nos amosan as tendencias globais nos datos? Como os actores estatais están xogando un papel en canto ás lógicas tamén xeopolíticas que están afectando a ciberseguridade a nivel mundial. E despois, bueno, pois como vamos a ver como estas crises que chamamos multifactoriais, onde non somente hai problemas de shocks externos, senón outros máis están condicionando tamén aos ciberataques a nivel mundial. E que sabemos de España, e en concreto o sector español, o sector empresarial español, e como a protexer a ese sector. Por que agora? Por que estamos a falar de ciberseguridade? Bueno, pois os últimos datos do Foro Económico Mundial amosan nunha estadística, un inquérito que fixeron a nivel internacional, que realmente estamos nun momento tráxico en canto ao que é a importancia adquirida polos ciberataques. Dentro do que son os seus datos, indican que o 60% das tensións xeopolíticas están afectando de maneira estratégica a ciberseguridade. Tamén, dentro do que é unha mostra de 1000 empresas, amosan que 42% delas sufriu algún ciberataque ou algún shock externo no 2025. E que, en xeral, se reporta, o 72% reporta un aumento estratégico de problemas relacionados co cibercrime. Bueno, isto obviamente ten grandes impactos, non só a nivel empresarial, senón a nivel social,
isto afecta pois, o que é a presión estratégica, o que é a reputación das empresas, o que é o risco de interrupción de sistemas, de infraestructuras críticas, de telecomunicacións e demais, como vamos a ver, bueno, todo o que son os efectos secundarios derivados, tanto a nivel local como a nivel global. Cada vez vivimos nunha economía máis globalizada, máis, por tanto, como consecuencia, donde os spillovers ou os efectos secundarios se estén de maneira máis agresiva, máis rápida. Que debemos considerar? Bueno, o que son as estadísticas, realmente temos que ter cautela con elas. Por qué? Porque aí se mestura todo. Cando falamos de ciberataques, vamos a ver que hai cibercrime, efectivamente, con un objetivo fundamentalmente económico, pero tamén hai cada vez máis ciberespionaxe. E tamén hai pois, outros impactos relacionados coa mera sabotaxe, coa disrupción de determinados sistemas. Para qué? Pois para amosar que eres capaz de controlar, que eres capaz de crear medo, que eres capaz de xerar shocks noutro ámbito. ¿No? E despois tamén vamos a ver que no ámbito da ciberseguridade tamén se está a falar da ciberseguridade nas redes sociais, porque pode crear pois, tendencias que afectan a influencia, ou que afectan incluso o que é o voto, a estrategia de voto a un determinado partido político, que o que afecta pois, o que é a seguridade nacional, que afecta a crear bulos, que afecta a crear perspectivas que non son correctas e demais, e iso é moi importante tamén cando relacionamos con eventos extremos. Por exemplo, nun dos nosos traballos vese como na Dana de Valencia un episodio dramático, xa de por sí a maioría do que funcionou traballou máis por redes e foi máis difundidos foron meros bulos e non a realidade científico-académica. Ben, como está evoluindo o problema a nivel internacional? Pois a nivel internacional, e hai xente aquí na chamada que pode falar moito máis disto que a min, estábamos a ver ciberataques que empezan a ser predominantes e importantes, como por exemplo en Estonia, donde se deixou sen servizo pois, prácticamente a banca e moitos medios de comunicación no 2007, ¿no? E aí foi un dos primeiros ciberataques masivos a nivel mundial reportados. Estamos vendo como se está a pasar dese escenario a outros escenarios onde, por exemplo, vimos donde na guerra de Ucraína no 2022 e o ciberataque vía SAT no cal o conflicto bélico xunto co conflicto cibernético están simplemente tendo unha simbiose directa. Aí, grazas, pois, por exemplo, a intervención de Elon Musk, pois foi capaz de darlles electricidade de novo a Ucrania, porque senón de feito terían gañado os rusos de inmediato a guerra. ¿No? Entón, o que estamos a ver é que tamén quen controla os satélites, que este foi un ataque a vía satélites, pois controla o mundo. E o que estamos estes días, o que a NASA nos está amosando é precisamente isto. Quen controla os satélites controlará o mundo terrestre. Estamos a ver como cada vez estamos pasando a ciberataques máis grandes, máis masivos, pero non só iso, senón cada vez tamén máis. No 2025, pois presentouse unha tendencia alcista no que son suplantacións de identidade, phishing e outras actividades cibernéticas delictivas en canto á utilización de IA xunto con outros sistemas para suplantar a identidade. Entón xa non temos soamente estes grandes ataques pero cada vez máis, pero que antigamente eran diseminados no tempo. Non, agora estamos a ler, por exemplo, a semana pasada había unha noticia no xornal onde nos decían que os sistemas do Sergas evitan máis de 15.000 ciberataques por día. Estamos a ver que son, por tanto, ciberataques que poden ser moi masivos, moi importantes e que están sendo executados de forma automática, programada e consistente de forma diaria e moi agresiva. Como está evoluindo o panorama? Bueno, pois o panorama nos está amosando, estes son datos de Europoc, chamase o repositorio europeo de ciberincidentes, e aí vemos que hai un antes e despois da utilización da IA, tanto desde a perspectiva preventiva como defensiva. Entonces vemos que a partir de 2022 hai un gran alce de ciberataques, ou mellor dito no 21-20, a partir da COVID, onde pues, hai unha alza tanto de víctimas ou de persoas ou individuos afectados como de ciberataques de por sí, pero tamén vemos que grazas tamén a IA se están implementando
outros sistemas de mellora e de prevención. Por tanto, ten estes dous roles, non? A IA serve para atacar de forma máis efectiva, pero tamén para defender. É un feito diso, o resultado diso é que o tempo medio de permanencia do atacante facendo dano, pois cada vez está sendo máis reducido porque de inmediato se identifica de forma máis rápida e pois, os sistemas de defensa son tamén cada vez máis activos, non? Que é preocupante en termos de este auxe do que son os ciberataques. É preocupante tamén as características de distribución onde acontecen estes ciberataques. Se víamos os datos de 2011 e 2015, por exemplo, os comparamos co último quinquenio, observamos a seguinte tendencia. Observamos que cada vez hai máis ataques e ciberataques relacionados con sectores estratégicos. Por exemplo, o sector enerxético, o sector militar, o sector de telecomunicacións, o sector de defensa, e as finanzas, por suposto, servicios de policía, servicios de protección civil e demais, están sendo máis atacados agora do que eran antes. Donde se centraban nos inicios a maioría dos ciberataques, ou non a maioría, pero cal era a proporción máis grande dentro dos identificados? Pois o goberno e os ministerios. Aí estás a reducir, é dicir, as fontes administrativas do goberno son menos atacadas directamente, pero sí, como digo, pois estes outros ámbitos que son estratégicos para o funcionamento dun país, non? Saúde, telecomunicacións, enerxía e demais. E isto é moi preocupante porque tamén nos fai moi vulnerables. En canto a nivel internacional que estamos observando, bueno, estamos observando que é moi interesante ver cales son os países que máis sufren as ciberameazas, non? E cales tamén son os que máis atacan. Dentro do que os máis sufren ciberameazas, aparece Estados Unidos como número 1, pero ben é certo tamén que hai que ser consciente de que non somente Estados Unidos recibe ciberataques, senón que tamén xenera ciberataques. Entón, aí temos unha dualidade moi interesante, non só con Estados Unidos, senón tamén con Israel e moitísimos outros países, con Ucraína, etc. Que sucede? Sucede que habitualmente temos moitos mellores datos do que son os países que chamamos víctimas que os países que atacan. Obviamente, se ti vas a perpetrar pois, un ciberataque, non o anuncias, ou non necesariamente o anuncias, digamos. Entón, temos moita máis información do que son as cibervíctimas, chamémoslle así, do que son os ciberatacantes. E dentro da nivel global, pois vemos que non solamente podemos pensar que están centradas as ciberameazas pois, en China, en Rusia, Ucraína e demais, senón tamén pois, vemos aquí Estados Unidos, Reino Unido e outros países europeos onde alcanzan unha proporción importante. E aquí, dentro dos distintos sectores, vemos pois, tamén os mundo da investigación, a infraestructura crítica e outros. Como E que sabemos de cales son os actores estatais a nivel global que máis están empurrando ou sendo máis agresivos en canto a perpetrar ciberataques? Pois definitivamente dentro do que a maioría das estadísticas aí hai unha conclusión bastante acaída dentro das múltiples estadísticas que se manexan, incluindo tamén o FBI, é que China, Rusia, Irán e Corea do Norte son os 4 países que realmente teñen máis actividade ou xeneran máis actividade de ciberdelincuencia. Isto está relacionado en moitos dos casos con guerras directas, vemos o caso de Rusia, o caso de Irán, e tamén, bueno, pois, aí, pois, os servicios de espionaxe de China e Corea do Norte. Pois tampouco é especialmente sorprendente isto. Entonces, aí sí se ve que dentro do que son os reportes destes países son habituais no que é o ranking de países onde máis se xeneran ciberataques, pero tamén hai que ser honesto e consciente e decir que hai determinados sesgos polos cales isto tamén pode acontecer, xa que a información está lonxe de ser perfecta. Dentro das múltiples motivacións podíamos estendernos moito, pero non é o objetivo aquí, pero decir que o roubo de datos e a extorsión tamén están a ser basicamente os obxectivos fundamentais de por que isto acontece. É dicir, xa non solamente temos un móvil económico, co hai, pero ás veces tamén que está fundamentalmente por detrás do roubo de datos, pero tamén hai outros roubos de extorsión, xeración de desconfort, de incomodidade, de preocupación e de mero espionaxe de toda a vida, que se fai a través de mecanismos cibernéticos.
Ben, en canto a como se relaciona isto pois, con outros eventos, especialmente, pois, por exemplo, se falamos de desastres climáticos, pois aí vemos que hai unha relación, cando menos primeiro unha correlación e tamén unha relación causal, pero con medida, quero falar delo, na ocurrencia destes ciberataques cando existen fenómenos externos relacionados co clima. Aquí teño algúns datos, no, do que son os desastres globais que se reportan na base de datos ENEDAT, pero aquí non quero indicar que esta base de datos pues, solamente recoñece aqueles eventos extremos máximos. Dito eso, pues aquí sí vemos unha correlación entre a existencia de devanditos eventos extremos e ciberataques. Tamén me gustaría indicar que, bueno, que isto non estou aquí a falar de causalidade universal, senón simplemente de amplificación situacional. É dicir, dado que xa existe un determinado evento, pois é máis doado que os servizos de protección civil, a policía, a Garda Civil estén ocupados no que é pois, o cuidado da cidadanía en xeral e o cuidado da sociedade e que, bueno, pois que aí xa máis posibilidades de perpetrar cibercrimes. E isto acontece fundamentalmente cando estamos a falar pois, de eventos relacionados con tormentas, inundacións, etc. Non aqueles relacionados coa temperatura. É importante recoñecer que, claro, nun estudo de atribución sería fantástico ter unha atribución perfecta, pero isto non é posible. Non é posible porque, primeiro, os datos non son idóneos. Existen bastantes sesgos no que é a publicación de datos. Despois, por outra banda, tamén claro que no caso de que moitas das empresas ou axentes se sintan afectados por un ciberataque, aínda que teñen a obriga legal de reportalo, algúns non o fan porque teñen temor a que a súa reputación pois, se vexa moi malamente afectada e así sucesivamente. Entonces, quero facer fincapé nos sesgos de observación que son relativamente importantes. E tamén é importante falar do feito de que, bueno, de que tampouco é factible ter unha comparatividade global porque estamos a utilizar os mellores datos que ven de distintas fontes destinados con distintas metodoloxías. Entón, antes de profundizar no que é unha relación causal, gostaríame indicar que hai que ter cautela no que aquí se presenta ou como se presenta. Pero, en resumen, sí que me parece importante lembrar que agora xa non estamos a falar de que a ciberseguridade é algo aillado. Non, forma parte da xeopolítica, é un nivel máis da xeopolítica, é un risco central que pode ser sistémico, é dicir, ben sabemos que se atacan, por exemplo, o que son as redes de enerxía, pois a rede eléctrica española, o que máis pode ter pois eventos pode ter efectos secundarios moi relevantes. Tamén é importante recoñecer pois, que as crises físicas que se viven ao redor pois, poden ter un efecto amplificador. E que sucede en España? Como estamos de preparados? Como está o noso sector empresarial preparado con respecto ao que son outros datos da Unión Europea ou de outros países da nosa contorno? Bueno, para ela fixemos un inquérito a 1000 empresas e esas 1000 empresas están distribuídas dentro do territorio español por as ramas de actividade que son representativas con respecto ao que é o noso sector empresarial español, non? O como decía antes, máis do 95% do tecido empresarial español está formado por microempresas e pymes. Todas as microempresas, cales son as que teñen menos de 10 traballadores? E as pequenas empresas teñen menos de entre 10 e 49. E as medianas, pois, máis de 49, pero menos de 10. Entonces, aquí temos unha radiografía de que temos realmente un sector empresarial minúsculo, de menor tamaño, de moi pouco tamaño. E quero decir que as grandes empresas que existen, que son poucas, son moi importantes en termos de xeración de emprego, iso sí. Dentro do inquérito, pois aquí vemos como foi repartido o número de enquisas que se pasou a cada provincia, vale? Temos máis, por suposto, máis en Madrid e Barcelona, porque é onde o tecido neurálxico empresarial español pois, ten máis presencia, pero tamén temos moita presencia pois, noutras comunidades autónomas, como, por exemplo, Valencia, tamén Andalucía, o País Vasco, e así sucesivamente. Como digo, isto foi un inquérito que se fixo con un sistema de representación por cuotas. Entonces, todos os sectores empresariais están representados dentro destes 1000 inquéritos.
e quedaríanos unhas porcentaxes máis ou menos deste xeito. Os servicios profesionais e tecnolóxicos abordarían en torno ao 30%, comercio e transporte en torno ao 23,5%, o sector secundario global 17,2%, aí temos as industrias transformadoras, a manufacturera, etc. Hostelería, que é un servizo moi importante en España, ao 7,9%, e servicios sociais comunitarios e persoais 20,4%. Bueno, que fixemos? Bueno, pois foi preguntarles a estas pequenas e medianas empresas e autónomos unha batería de preguntas que bebe de distintos inquéritos previos, entre eles o Eurobarómetro e outros inquéritos que fixo a OCDE no seu día para tratar de entender cal era a súa realidade con respecto á ciberseguridade, o investimento que facían, a xestión e infraestructura das TICs, a súa formación, os hábitos frente á protección dos ciberataques, a súa posibilidade de identificalos, as perdas económicas en caso de que tiveran sufrido un ciberataque, etc. Que aprendemos? Bueno, aprendemos que realmente o sector español, o sector empresarial español é moi vulnerable, moito máis incluso cos indicadores internacionais que existen ao respecto. Sabemos que a maioría delas, das empresas participantes, todas teñen algo, non? Todas teñen algún tipo de servicio digital. Ben, é certo que o máis recurrente e o máis común é un email corporativo, pero tamén unha página web pois xa é bastante habitual ou prácticamente habitual en todas e cada unha delas. Ben, é certo que despois, a continuación, o que son servizos máis profesionalizados como unha intranet e demais, pois decrecen o seu número de utilización. Pero sí que é certo que existe pois unha transición cara a todo o que é estes servizos digitais. Claro, que sucede? Que estes servizos digitais, lamentablemente, se fixo unha transición moi rápida sin ter que cecar probablemente a formación necesaria. Para que nos fagamos unha idea, o 10% non ten ningún tipo de infraestructura TIC ni nada que se lle parece. O 10%, vale? Entón, do noso entorno 9 con algo. Entón, dos nosos 1000 enquisas, pois o 10% non tiña nada. E outros, pois unha ampla sector, teñen servizos profesionalizados ou internos ou externos, e ben é certo que solamente hai un 12% que externaliza este servicio vía un contrato. Entón, estamos a falar xa de que aquí pois hai algúns indicadores así a grosso modo que son preocupantes. E que fan as nosas pymes? Pois son conscientes de que hai que ter contraseñas seguras, copias de seguridade regulares, e cifrado de datos, etc. Pero tamén hai unha porcentaxe bastante importante, en torno ao 6-7%, que non ten absolutamente ninguna medida a utilizar, cal é preocupante. Coñecen ou pensan que coñecen tipos de ciberameazas, como pode ser a denegación de servizos, os DOS, os spywares, malwares, etc. Pero realmente, ou a maioría deles, é que están familiarizados co termo, pero non saberían tampouco definir. E despois tamén decir que, bueno, a percepción de risco, pois, está sendo cada vez vai en aumento, a percepción de risco é máis pronunciada, pois, por exemplo, a riscos tradicionais como virus, spywares ou malware, mentras que outros que, mellor, están surdindo agora, que a IA, pois, resultan moito menos familiares. Tamén, que fan para cubrirse dos riscos de ciberseguridade? Que fan cando, por exemplo, poden ser víctimas dun ciberataque no cal pois, se obteñen todos os datos dos seus clientes? Pois, maioritariamente, pois, pouca cousa. O 18% non sabe nin siquiera que existen posibilidades de ter o risco coberto da ciberseguridade mediante un seguro determinado. Outros teñen un seguro xeral, unha cobertura xenética, que pode ou non cubrir a ciberseguridade, é dicir, que nos veñen indicar que ni siquiera miraron, non? E despois sí que hai un 31% das empresas que sí que ten un servizo de seguro de ciberseguridade. Pero estamos que, entonces, case o 70% restante está descoberto en canto ao risco de ciberseguridade, cal pode ser un risco moi importante desde unha perspectiva operativa de compensación aos clientes, cousa da que xa falaremos. Que máis sabemos? Bueno, sabemos que se sinten relativamente ben informados, pero isto desde unha perspectiva, como diríamos, bueno, pues un tanto un brindis ao sol. E vou explicar o porqué, non? E se sinten realmente
ou a maioría deles dicen que están informados sobre os riscos de cibercrimen, etcétera, etcétera, pero despois algúns ni siquiera saben identificar se realmente foron afectados por algún cibercrimen. Unha cousa que sí me pareceu interesante ver é tamén o pouco que se inviste en ciberseguridade. Un 18% xa nos di que non sabe nin canto utiliza. Por tanto, é ben probable que non teña ningún tipo de orzamento específico con respecto á ciberseguridade. Un 11% declara non ter nada de orzamento para ello, entón xa temos que case o 30% das empresas non teñen nada de orzamento dedicado ou non contestan sobre o orzamento utilizado cara á ciberseguridade. E outro 15% ten menos de 1.000 euros anuais dedicados a este servicio de ciberseguridade. Se faz unha contratación externa, realmente, bueno, pois é sorprendente ver, non, o pouco que utilizas. Solamente hai un 24%, está bastante ben distinguido e definido, que emprega ou de empregar máis de 5.000 euros ao ano. Pero isto siguen a ser volumes realmente pequenos con respecto ao que pode ser a facturación destas pequenas e medianas empresas ou incluso dun autónomo como pode ser, por exemplo, un fontaneiro, un electricista, etc. O orzamento medio anual son 2.700 euros para a media nacional, o cal nos fai inferir que moitas delas definitivamente non empregan servicios externos especializados. E cando empezaron a empregar algo? Bueno, pois despois de ter sufrido un ciberataque. Lamentablemente, as que sobreviviron a un ciberataque, porque ben é certo que a maioría das pymes que reciben un ciberataque, dependendo da súa magnitude, pode ser que teñan que pechar as operacións por distintos motivos. Unha delas moi básica e moi simple é que non son capaces de restaurar o que son os seus datos financeiros e facer a declaración trimestral con respecto a Facenda, o cal xa xenera moitísimos problemas, sancións, etc. E, como consecuencia dela, pois, despois dun ciberataque, cando a maioría dos nosos pequenos e medianos empresarios deciden investir en ciberseguridade, o cal é un pouco problemático. Con respecto a se sufriron ou non algún ciberataque, en torno ao 60% nos din que sí, que nos últimos anos que sufriron algún ciberataque recentemente que son capaces de identificar cal foi, o cal xa nos fai bastante conscientes da importancia que está a ter a ciberseguridade en todos os ámbitos, especialmente que pensamos que é algo esporádico e demais en absoluto. Case, como digo, o 60% indican ter sufrido algún ciberataque. E hai outro, case 10%, que non sequera saben se sufriron ou non un ciberataque, cal tamén é preocupante. Como? Bueno, pois de todos os tipos. Que é o que máis lles preocupa? Pois fraudes e estafas e tamén o uso de software malicioso. Pero realmente, bueno, pois hai infinidade de fontes polos cales estes ciberataques acontecen e as canles polas cales chegan a ser realmente perigosos. Os custos de reparación, bueno, pois non vou a incidir moito nisto porque hai todo tipo de custos. Aquí no inquérito teñemos tanto custos económicos como custos reputacionais e outros custos non monetarios, pero decir que, bueno, claro, é importante en xeral o tema de custos e a perda media estimada para estas pequenas empresas foi de 6.700 euros, é dicir, 3 veces o que actualmente están a investir por ano en materia de ciberseguridade. Esa é a perda media, dos que, como digo, sobreviviron a ese ciberataque. Siguen a ter programas de formación, o 50% deles di que sí, o 54%, pero veremos que a formación tampouco é idónea. Ante estes datos que recollemos, tratamos de facer clústeres e identificar, bueno, onde están logo os puntos máis vulnerables, onde está o sector máis vulnerable, sector ou sectores dentro da economía española. E xeramos pois un mapa de 5 clústeres, onde identificamos 2 moi distintos. Dentro destes 5 hai 2 que chamamos as ciberprotegidas, que é o clúster 2 e o clúster 4, que son as rezagadas, que realmente son empresas moi vulnerables. E vailles chamar a atención porque no clúster 4 atopamos empresas con unha clara repercusión cara á sociedade e no clúster 2 pois já temos empresas un pouco máis grandes, exportadoras, con xa pois máis tecnoloxía
donde contratan servizos externos e demais. Pero no clúster 4, que está no clúster 4? Pois no clúster 4 son as barriñas azuis e vemos que existe unha gran proporción de servizos sociais comunitarios e persoais. Todo isto que son ONGs, múltiples plataformas cidadáns, etc. Ás veces ni siquiera cumplen ben co que son os requisitos básicos de protección de datos. Entón, este é un sector moi vulnerable. Pero tamén é vulnerable o sector de comercio e transporte, especialmente o pequeno comercio, moi vulnerable, e tamén incluso parte do sector secundario. Esos son os sectores máis vulnerables. Dentro de cabe destacar servizos profesionais e persoais. Dentro do sector 4 tamén identificamos que un dos sectores máis vulnerables é o das asesorías. Estes lugares onde vamos ás veces a buscar apoio para facer, por exemplo, a declaración da renda ou outros ámbitos. Resulta que utilizan datos moi sensibles, DNIs, declaración da renda, etc., datos super sensibles e prácticamente non teñen medidas de protección. E máis, é bastante común que utilicen o WhatsApp, ás veces, para comunicarse cos clientes con conversas que realmente requerirían encriptado, etc. Bueno, non me vou a estender aquí sobre as características dun clúster e doutro, pero decirlles que definitivamente hai moito marxe de mellora no que é o sector empresarial español en xeral e particularmente as pymes autónomos. Hai solamente un sector que destaca e as outros están ranqueando, en maior ou menor medida ranqueando. Con toda esta información, logo, que fixemos? Bueno, fixemos unha ferramenta de autodiagnóstico, de forma que as empresas que así o queren ou desexan, o que fan é participar nun pequeno inquérito moi parecido ao que nos fixemos para xerar un algoritmo para detectar as probabilidades de sufrir ciberriscos ou ciberataques, e o que facemos é, nunha ligazón a todas as empresas que así o desexen nunha página web, convidalas a facer un inquérito. Deste inquérito, o que xurde que entran nunha base de datos onde se reestima un algoritmo que xa temos pretestado e a continuación nos dá os resultados da súa posibilidade de ter unha ciberameaza ou de sufrir un cibercrime. Esta é unha ferramenta de autodiagnóstico que desenvolvemos aquí na USC e, basicamente, o que les preguntamos ás empresas é: quer saber o seu risco actual na empresa de sufrir un ciberataque? Pois clique aquí. Eles cliquean e cubren o inquérito. Como fan isto? Temos a continuación, por pasar moi rápido, porque o que trato de ilustrar aquí un pouco que xa mencionamos anteriormente, contestan as preguntas a batería de preguntas fundamentais que xa temos estimado a expós como preguntas fundamentais altamente significativas cara a entender se experimentaron ou non un ciberataque. E as facemos esta batería de preguntas, así de xeito bastante agradable, e estamos mellorando, de feito, a interfaz para que sea máis agradable. Perdonen que se repetiu esta varias veces porque ten algúns pasos e por un motivo que sexa. Aquí xa, agora sí que teño, contestan a pregunta de se sufriron ou non un ciberataque, ou se son conscientes de ter sufrido ou non, nos din sí ou non, e a continuación, preguntamos cal ou que tipo, e damos unha probabilidade con respecto ás preguntas previas, unha pregunta que fan referencia ao tamaño da empresa, as medidas técnicas empregadas na prevención de ciberataques, etc. E aí o que fixemos foi entrenar un algoritmo con distintos modelos, o gradient boosting, a modelo de regresión, logística, un modelo random forest, etc. E seleccionamos os mellores para ter unha predicción mellor. Entón, somos capaces de predecir con bastante certidume que empresas ou cal vai ser a probabilidade de risco asociada a que sufras un ciberataque. Este é un exemplo, onde despois de que a empresa introduciu as preguntas, lle damos unha probabilidade dun 64,6% de sufrir un ciberataque nun período próximo. Entón, en resumo, que lles quero contar? Pois definitivamente a ciberseguridade hoxe en día, ou a falta de ciberseguridade, pode ser un gran problema a nivel mundial. O sector empresarial español está especialmente exposto porque ten unha composición moi única, como xa dixemos, moi fragmentada e de pequena empresa con escasa investimento en ciberseguridade.
o que máis preocupa aos nosos empresarios é o roubo de identidade, roubo de suplantación, porque no caso de que haxa roubo de identidade tende a ser, pode ir acompañado do que chaman ransomware, no senso de que teñen que pedir ou pagar, perdón, pois unha indemnización para recuperar datos ou para recuperar identidade, etcétera, etcétera. E, definitivamente, o que tamén observamos é que cada vez se utilizan máis os servicios digitais, pero que esa transición hacia a digitalización hai que acompañala adecuadamente pois, o que son procesos formativos e procesos dentro da empresa, non? Por outra banda, tamén observamos que a formación tampouco está a ser especialmente efectiva porque como formación o contan todo, desde un workshop hasta o que pode ser un escenario máis realista onde hai estudo directo ou manexo directo de sistemas. Entón, en resumo, o investimento actual, lamentablemente, pois non está dando tampouco moitos resultados porque, como ben digo, bueno, pois os servizos externos pois ás veces tampouco son seleccionados adecuadamente e fai falla pois mellor información e mellor xestión do que é o mundo das TIC en xeral. Entón, con que nos quedamos? Bueno, pois quedámonos con que hai un comportamento moi heteroxéneo no sector empresarial español, tanto de xeito cuantitativo como de xeito cualitativo, que a ciberdelincuencia está en aumento e, por lo tanto, é moi importante ter un consenso, pois, por decirlo de un xeito, que as nosas empresas seguirán algún dos decálogos que nos proponimos, ¿no? Tanto para as administracións públicas como para pymes autónomos, para que así sexan capaces de facer unha transición pois máis xusta e que pois, aseguren que non sufren estes riscos que poden ser moi relevantes. E con isto un pouco que les quería contar no día de hoxe, decirles que, bueno, que quedo atenta a calquer dúbida, pregunta ou cuestión que teña. Moitas grazas, antemano. Muchas gracias, María, por tu presentación. Puedes dejar de compartir la pantalla, María. Sí. A ver. Y bueno, ahora pasamos a la parte de cualquier pregunta, comentario. Los panelistas podéis levantar la mano que queráis hacer preguntas y, como siempre, los que no seáis panelistas, escribir vuestras preguntas en el apartado de preguntas y respuestas de la pantalla. A ver, Pepe Rivas, ahí. Sí. Hola María, no me ves pero me escuchas. Interesantísimo, vamos. Pero lejos de mi especialidad, quería preguntarte, que este es un problema de primerísimo orden, está claro, ciberataque. ¿Hay alguna posibilidad en una cosa de esta envergadura de prever, de proteger? Ya has contado, pero digo yo de prever, has hablado de Europa, de Rusia, de Ucrania, etcétera. Está claro, pero ¿se puede prever de alguna manera, no sé, con todos los medios y herramientas que hay, algunos ciberataques, digo yo, para ir protegiéndose? No sé. Bueno, gracias a Pepe por tu pregunta. Ya se prevén y se prevén tendencias, mejor dicho, y se evitan muchos, ¿no? Pero sí que se prevén tendencias y hay un CNI que trabaja a tiempo completo para prever y prevenir. Entonces sí que esto ya forma parte, dependiendo de la magnitud, forma parte de lo que es la seguridad nacional. Y ahí sí que tenemos pues desde el ejército hasta defensa y muchos otros organismos trabajando duramente para prever y proteger ambas cosas, ¿no? Pero bueno, siempre hay... Lo que quería comentar es que esto cada vez es más complejo, es más sofisticado. Ahora ya no estamos hablando a lo mejor de un ciberatacante, es una red de ciberatacantes súper organizada, con múltiples técnicas, elementos y demás. Y es francamente complejo, ¿no? Pero hay siempre también buenas prácticas, ¿no? De cómo podemos todos tener cautela, todos y cada uno de nosotros, en nuestros puestos, en nuestro rol que nos toca, ¿no? Desde la administración pública hasta los hospitales, hasta, bueno, los medios de transporte, etcétera, cómo debemos llevar a cabo la gestión de nuestros datos y lo que es la preparación previa. Pero sí hay mecanismos para prever, estos son en general privados,
digo privados. Sí, bueno, hay muchas empresas de ciberseguridad que saben anticiparse o tratan de anticiparse y paran muchos de ellos. Y después también lo que es en el sector público, pues tenemos ahí pues CNI, el Ejército y muchos otros que también están trabajando continuamente para minorar o amortiguar todos estos impactos. Pero aún así son muy importantes. Moitas gracias e parabéns polo gran traballo desenrolado. Un abrazo. Un abrazo. Le doy la palabra por el orden que levantaron la mano a ¿cuál? Juan Lema. Hola, moitas grazas, María. Estupendo traballo, moi completo. Eu quería entrar nun tema que efectivamente non abordas directamente, pero que o mellor pois pode ser de interese para, non sei, para debatir incluso, que é o impacto. Porque claro, o impacto sobre o impacto político, seguramente Jorge ten moito que decir nesta liña, pero o impacto político o temos máis ou menos asumido, as inxerencias que tuveron seguramente os ciberataques rusos nas políticas europeas e americanas e incluso españolas. Pero eu tamén quería preocuparme polo impacto sobre as propias empresas, os impactos económicos, os impactos empresariais, os impactos pois sobre tema de patentes, en fin, esa segunda parte porque seguramente os ciberataques teñen como interese primario pois conseguir, digo eu, isto tamén é unha hipótese que non o sei, conseguir pois un rédito económico que ás veces o piden en cibermonedas, non? Eu lembro o ataque que sufriu a Autónoma de Barcelona, que foi terrible, que tivo a universidade parada prácticamente 3 meses e que lle pedían 2 millóns de euros en bitcoins, non? Pero, bueno, aparte dese impacto indirecto, que é o impacto de sacar algún rédito económico, os impactos que pode haber sobre, pois eso, sobre as propias empresas, en termos de roubo de patentes ou roubo de documentos, non sei se este é un tema, seguramente me estou pasando de pregunta porque non é o obxecto do teu traballo, pero, bueno, seguramente tes unha opinión e outros tertulianos pois podan tamén ter a súa. Bueno, pues moitas gracias, Juan. Eu creo que sí que, en efecto, hai infinidade de impactos. Eu só me centrei hoxe en pymes, pero definitivamente a nivel máis macro hai infinidade de impactos. Fake news, pois por suposto que teñen un impacto político moi importante, pero me decías ti, probablemente xa o temos descontado e sabido. Pois eu creo que ainda non o temos sabido, Juan, cal é o impacto dos fake news. Unha vez di unha charla sobre eventos extremos e fake news, me dixeron que estaba previsto para o 2040 que a maioría de todo que funcione por redes sexa, bueno, como de unha persoa de Stanford a falar comigo, dixo que o 85% ia ser lixo, e que estaba programado para que fora lixo. Non sei como el definiu eso, pero que esa sería unha tendencia para ele, para ver. Efectivamente, ti mencionas cousas moi importantes como o roubo de datos para facerse con patentes e demais. Son consciente de que existe, pero como non teño datos de abondo, porque este é outra circunstancia, estes datos son complexos, son difíciles de adquirir e demais difíciles de comparar, pois non podo falar de canto importancia é o roubo de datos que fan referencia a unha patente. Sí que hai estudos feitos sobre casos de estudo, mellor dito, pois tema de Israel, etcétera, con determinado tipo de patentes. Pero que sí podo mencionar é que no ámbito da saúde pública se atacan moitas veces os servidores meramente por obter os nosos expedientes. E por que é tan importante? Pois para no mundo dos datos, hoxe en día, os expedientes sanitarios dos pacientes é ouro puro, non? Entonces, simplemente, xa non solamente pois é importante ter roubar datos dunha patente, simplemente datos sanitarios tamén son super importantes para entrenar todo ese tipo de modelos, non? Entonces, claro, o dato por sí no século XXI é moi importante. Entón, estou totalmente de acordo contigo. Hai datos que teñen moito valor porque teñen patentes por detrás e demais, pero por outra banda, hai infinidade de outros datos que non teñen patentes, pero que son igual de importantes para entrenar distintos modelos predictivos e que son fundamentais. Entón, son consciente de eso, pero non teñen suficientes datos como para falar de eso. De acuerdo.
Bueno, le paso, Juan, ¿quieres algún comentario? Le paso ya el turno al siguiente. Bueno, pues le doy Me le doy parece que soy yo. Me parece que soy yo. Sí, no, le preguntaba a Juan si quería hacer alguna Juan, apreciación. bueno, Te doy a ti la adelante. palabra. Adelante. Muy bien, gracias. Felicidades, María. Una gran presentación. Qué tema tan interesante e importante. Y qué bien lo hiciste. Yo estoy interesado en comentar un poco sobre la prevención, los costes de prevención. Esto es un crimen como otros crímenes. Eh, Quizás lo que habéis pensado, lo que se ha escrito sobre cómo se distribuyen los costos de prevención a nivel nacional, a nivel internacional. A nivel nacional tenemos un sistema de policía o de prevención para todos los crímenes, ¿no? Esto es un coste que afrontamos a nivel local, regional, nacional. Y cuando estamos hablando de este tipo de crímenes, no está tan claro el rol, el papel del sector público. Parece que, por lo que, de la forma que lo describes, de la forma que se hizo la encuesta, parece que evidentemente que la responsabilidad en términos de prevención y de costes está en manos de la empresa o de los particulares. ¿Puedes hablar un poco más sobre lo que parece que es un tanto retraído el rol, el papel que juega el Estado o el sector público en la prevención de este tipo de crímenes y la necesidad de más coordinación a nivel internacional? ¿Por qué no existe, por ejemplo, una agencia internacional, dada la importancia, lo que está hablando Juan, ¿no? La importancia de las consecuencias tan enormes que puede tener este tipo de crimen y de las redes internacionales que están colaborando por parte por la parte criminal? ¿Por qué no hay una respuesta a nivel internacional más adecuada de cooperación, de penetración, de prevención o de castigo? Me parece que eso es un tema importante del que no hablaste mucho. ¿Podías hablar un poco más sobre ello, por favor? Sí, bueno, gracias Jorge por estas apreciaciones. A ver, me preguntabas por qué nos centrábamos tanto en el sector privado y no a su vez en la interacción sector privado-público y cuál es el rol de lo público, ¿no? Y aquí hay responsabilidades primero de cada agente, ¿no? El sector privado tiene sus responsabilidades, también el sector público, y el sector público a su vez pues también da o dota de infraestructura básica. Entonces, por ejemplo, lo que quería mencionar es que todas las empresas en España, pues, por poner un ejemplo, tienen que, y esto es un ejemplo muy básico, pero tiene que llevarse a cabo buenas prácticas de protección de datos y de gestión de datos personales. Entonces, claro, ¿qué sucede? Eso es la teoría, ¿no? ¿Qué sucede en la práctica? Un autónomo, por ejemplo, un carpintero, un electricista, que tiene que hacerte la factura. Pues muchas veces te va a pedir la copia del DNI o la copia de lo que sea y él te va a mandar la factura por el WhatsApp. Porque no es consciente de que tiene que cambiar y el chip, y aunque él es un autónomo, tiene que utilizar un proceso más formal, más protegido para el intercambio de comunicación. Y utiliza lo que son sus medios de comunicación normales y habituales, personales, para lo que es su trabajo profesional. La diferenciación de lo que es persona profesional o es comunicación profesional y comunicación personal para muchos ámbitos, pues realmente no existe. Y eso es algo que debería existir para comenzar, ¿no? Entonces, cuando tú me preguntas por qué te centras tanto en lo que es el sector privado, en lo que deberían hacer que no hacen,
y era un poco esto, la idea de ver qué están haciendo cuando realmente deberían estar quizás haciendo otras cosas. Por ejemplo, otra obligación que tienen es que en el caso de que detecten una brecha de ciberseguridad, deben reportarla. Y eso ha sido habitualmente hecho de manera muy somera, escasamente, ¿no? De hecho, el INCIBE, el Instituto Nacional de Ciberseguridad, tuvo una campaña para explicar a qué número deben llamar las empresas que han sido afectadas por un ciberataque, 017. Pues hay que llamar a este número, etcétera, en el caso de que tú tengas un problema. Entonces, esto es por el ámbito de lo que es la empresa, el operante privado, el particular, ¿no? Pero el sector público, claro, también tiene sus obligaciones y también pues hace mucho trabajo, primero, para protegernos en general y segundo, después, en el caso de que se reporte un ciberataque, pues entran en investigación, llevarán a cabo la investigación pertinente hasta juzgar, esperemos, ¿no?, a los causantes del ataque. Entonces, el sector público, por supuesto que también tiene derechos y obligaciones, ¿no?, porque también es productor y generador de información y tiene el derecho y tiene la obligación, por ejemplo, de mantener protocolos de seguridad, de mantener pues los datos de la ciudadanía lo mejor cuidado posible, pero bien es cierto, Jorge, que prácticamente en España todo el sector público, casi todo el sector público, no voy a ser osada, pero sí te voy a decir que la Guardia Civil ha sido hackeada en múltiples ocasiones, la Policía Nacional también, incluso las mutuas que hacen los reconocimientos físicos a la Guardia Civil también han sido hackeadas, AENA ha sido hackeadas, grandes bancos han sido hackeados, etcétera, hospitales casi constantemente, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, ellos también son víctimas, no sé si me estoy explicando, a la vez que tratan de imponer lo que es un orden superior que es difícil de gestionar. En cuanto a la coordinación, perdón, no te oímos, Jorge. La conclusión es una conclusión válida que realmente no estamos muy asustados, atemorizados, reconocemos todos los problemas, pero no estamos invirtiendo lo suficiente a nivel público, como bien público, como servicio público. Sí. Crear un sistema de prevención, un sistema de castigo, etcétera. No hay inversión suficiente. Es una conclusión sí. Justificada, ¿no? Sí, no hay, en mi opinión, no hay inversión suficiente. ¿Por qué? ¿No hay conocimiento? ¿O qué es? ¿O se pasa el caldero al sector privado? Quizás un poco de todo. Este es un problema, llamémosle, que ha surgido en los últimos 15, 20 años, digamos, ¿no? La mentalidad empresarial a veces tarda en cambiar. Después, por otra parte, las empresas pues ya han tenido sus propios dilemas y circunstancias y lo que está pasando es que cuando eres capaz tú de generar recursos en tu sistema, imagínate que tú trabajes en el área TIC, cuando eres capaz de convencer a tus jefes de que necesitas más presupuesto, cuando se sufre un problema, no necesariamente antes. Entonces es como que van también retrasados por eso, ¿no? Y no es para justificarlo, pero es la toma de decisiones. A veces, si no se comprende inmediatamente el valor estratégico de la ciberseguridad, hay una infradotación o una infrainversión hasta que sucede un evento drástico que requiere que se ponga eso en el centro del tema. Entonces, a partir de ahí, sí. De acuerdo. Bueno, le paso a Senén Barro. Está. Senén, ¿estás ahí? Tenía la mano levantada. Por el orden, sigo. Por lo que se ve, está nas nubes, que é o perfil que ten. Sí, el perfil. Bueno, pues le doy la palabra, antes de darle la palabra a Pilar, que levantó también la mano. Hay aquí unos comentarios de Fiz, que no debió poder entrar como panelista, que comenta dos cosas. Por un lado, dice,
podría suceder que un pequeño empresario utilice como excusa un ataque cibernético para no presentar sus informes fiscales a Hacienda. ¿Eso puede ocurrir, María? No, porque No. tienes que tener un backup de tus datos y tienes que presentarlo. Eso Lo que se está dando es que en muchas ocasiones, imaginemos, Mercería Pepita es hackeada y se queda sin datos fiscales. Pues no puede presentar la trimestral, tiene una multa considerable, etcétera, etcétera. Y hay, de hecho, lo que se está reportando es que la mayoría de las empresas pequeñas que cierran después de un ciberataque es porque no han sido capaces de cumplir con sus obligaciones fiscales y a la seguridad social. De acuerdo. Y también hablando del hackeo y de la privacidad, habla claro que es cierto que tenemos los funcionarios y más gente que no es funcionaria, el DNI visible, que tú pones currículum vitae de fulanito y te aparece el DNI, entonces tampoco estamos protegidos. Pero bien es cierto también que es una mala práctica nuestra, porque ahí violamos nosotros directamente lo que es la Directiva de Protección de Datos Personales. En otras instituciones y en otros contextos donde esto se lleva a cabo de manera mucho más, llamémosle, rigurosa, no tienes acceso a tantos datos. Ni siquiera a veces al correo electrónico de la persona. Tienes que rellenar un formulario de contacto para que esa persona te contacte y después a continuación por otros mecanismos mande su currículum vitae. Entonces, tenemos que también tener nosotros, como ciudadanos, mucho cuidado en la exposición pública de nuestros datos personales. Ya, pero a veces, aunque tú lo hagas bien, no sabemos cómo, pero están disponibles los datos. Y dices, no, muchas veces Sí, porque, no mandé a ningún lado, ¿no? Pero, sí, porque se rompe la cadena de custodia, de alguna forma. Pero que tenemos que tener de nuevo también quizás otro tipo de formación, ¿no? En la cual pues seamos conscientes de que nuestros datos son muy importantes, nuestros datos personales son muy relevantes, que no debemos tenerlos expuestos en ningún lugar público porque en todas las cosas los están barriendo todas las noches y que bueno, que hay que tener cautela con todo eso y planificar lo que es la exposición de tu perfil mediático. O que las aplicaciones que usamos muchas veces, que a lo mejor le falta seguridad, a lo mejor ahora habría que meter más filtros de seguridad, no lo sé. No, Escoitadesme. Ahora se nen, te doy la palabra. Estiven sempre, incluso escoitei a Juan dicindo que estaba nas nubes, pero non sei por qué non me funcionaba o micro. Sinto. Bueno, María, moi ben, como sempre, fantástico. Teño dúas preguntas. De unha xa faláramos, que cando fuiches ti, que nunha ocasión me falou de que traballabas en temas de análise da correlación de eventos extremos e ciberataques. Xa me aclaraches naquela ocasión que non había evidencias de relación causa-efecto, pero sí unha correlación que me sorprendeu. E en aquel momento me sorprendeu moito e non hai que dubidar, obviamente, do tema, porque además eu non traballo nesto, pero despois funlle dando voltas, leín algunha cousa e realmente non é tan sorprendente, porque ao final hai toda unha serie en este caso sí, eventos derivados de unha situación extrema, que pode ser unha pandemia, un evento climático extremo, donde se cambian as prioridades, lóxicamente, e, por tanto, se pode desatender. Hai unha maior cibervulnerabilidade ao final. E pode ser individual, pode ser a nivel organizativo, pode ser a nivel país, incluso, non? É razoable. E hai máis circunstancias. Incluso a xente se volve máis sensible emocionalmente e máis débil desde un punto de vista das súas normalmente naturales desconfianzas dentro de este mundo donde tanto hai que desconfiar, ¿no? Por tanto, este é un campo precioso, pero a miña pregunta é se xa hai estudos como os que facedes vos, hai unha constancia desa correlación, hai unha evidencia desa maior cibervulnerabilidade, hai realmente por parte dos países, das organizaciones, non vou decir aquí as persoas, porque normalmente aí non temos capacidade directa, non? Pero organizacións e países en particular, cando se produce un evento extremo, xa se empeza a ter en conta, ou se ten en conta xa, que isto ocurre e, por tanto, se actúa de forma máis directa, intensa, con máis recursos ou incluso preventiva. Isto está ocurrindo ou non aínda? No me gusta saber. No, perdón. Tienes una segunda pregunta.
Teño outra pregunta, pero digo xo así, xa ti te organizas. A segunda ten que ver con algo que tamén eu si teño constancia deso e é o aumento enorme a raíz da evolución da IA e particularmente a IA xerativa co número de ciber, digamos, elementos, ferramentas ou instrumentos para o ataque e tamén, por fortuna, tamén para a defensa, non? Isto, de feito, cando fun a visitar o INCIBE, foi algo que falei co director, entón estaba arrancando, digamos, todo este boom da IA xenerativa e xa había bastantes evidencias de que isto iba a ser así. A miña pregunta é, no estudo que fixeche específico de España, moi interesante, do perfil, digamos, de empresas españolas, este é un elemento de análise específico, é dicir, se nós temos elementos diferenciales respecto ao uso da IA para ciberprotexernos, falo das organizacións, empresas, e ao revés, se tamén estamos sendo máis vulnerables fronte a estes ciberataques sustentados fundamentalmente na IA. Moi boas preguntas, moitas grazas. Bueno, pois en canto a si agora que xa máis coñecido o feito de que existe esta cibervulnerabilidade que ocorre a vez que dos eventos extremos, si se está facendo algo, si se está actuando, decir que no que eu sei, non. O que si se pone manifesto é que xa sucedeu isto en múltiples ocasións e circunstancias, por exemplo, en tornados en Florida, en Texas e demais, onde se confluíron pois múltiples elementos. E aí o que fixo o Estado, os Estados, foi mandar mensaxes en redes sociais dicindo que, por favor, que atendan á información científica e á información da policía para evitar o que era a dispersión e expansión dos ciberbulos, non? Porque aumentaba, de feito, o número de mortes, no senso de que eles decían o goberno, como sempre, está exagerando, non é tan peligroso isto das inundacións ou non é tan peligroso este tornado, non sea que se están, non fagades caso, saíde igual que a camioneta, que como vos vai levar o tornado a camioneta, etc. Entón, sí que había ese mecanismo de prevención, entre comillas, ou cautela, non? Mensaxes de cautela á cidadanía, indicando que, por favor, seguirán información científica, información meteorolóxica contrastada e que seguirán o que era a policía local e as autoridades pertinentes para un pouco neutralizar estes efectos de shock inmediato. A mí non me consta que haxa a maiores, pero mellor se os hai, pero non me consta que haxa outros servizos implementados no momento en que acontecen estes eventos extremos. E que debería haber, por certo. E, bueno, xa se fala e xa están identificados, polo menos unha das boas cousas é que xa está no 2025 máis identificado este fenómeno de chamémoslle por agora causalidade, correlación por non existir suficientes datos para facer unha boa análise causal, pero xa está máis documentado. Entonces, pouco a pouco se está xerando, cando menos, a necesidade de facer aí algo en termos de intervención pública. Despois, con respecto ao aumento enorme de cibercrímenes baseados en IA xenerativa, estou totalmente de acordo e que os datos amosan. E, efectivamente, tamén, aí somos tamén máis vulnerables. E por qué? Bueno, pois, porque xa realmente nos costa moito entender se nos aconteceu un cibercrime ou se a nosa empresa sufriu un cibercrime máis estándar ou máis habitual, chamémoslle, e non temos realmente formación suficiente como para detectar, pois, un fake, non para detectar pois unha imaxe xenerada con IA, ou para detectar unha voz sintética, ou para detectar, pois, unha imaxe que non existe. Está a pasar que, efectivamente, bueno, pois xa vemos empresas galegas que están sendo sometidas a situacións moi terribles baseadas no uso da IA xenerativa, de imaxes que se lles presentan e que non teñen, e que as persoas non saben identificar. De feito, estamos a facer un experimento con unha empresa que produce solucións de ciberseguridade, no cal testamos se determinadas persoas que traballan en recursos humanos teñen a capacidade para identificar pois o que é unha voz sintética do que non, se teñen a capacidade de identificar o que é unha imaxe xerada por IA con respecto ao que é un corpo normal, que farían unha entrevista, etc., para ver ata que punto chega o coñecemento ou descoñecemento con respecto a esta IA xenerativa que se está introducindo en todos os ámbitos. E poñemos a axentes económicos en distintos
ámbitos. Unha é de recursos humanos, como acabo de mencionar, onde facemos 2 tipos de entrevista, presentamos un exemplo con unha imaxe xenerada, unha voz sintética, preguntamos cal é a verdadeira, e outro é un caso onde tamén temos unha factura e un proveedor que presenta unha factura que é totalmente ficticia, etc. E lle preguntamos a persoa que leva pois, o de suministro se sabe ou non diferenciar e así sucesivamente. Estamos a observar que realmente tamén hai unha baixa formación con respecto a que o que son as capacidades da IA xenerativa para crear estas situacións tan complexas de digerir por o mundo empresarial. Que hai moita falta de facer formación a caída cara a evitar pois, todo este tipo de problemas e fraudes que se van a dar, porque a veces é francamente complexo detectar estas tecnoloxías baseadas en IA xenerativa. Pero todavía non o temos concluído o traballo e non o presentei. Moi ben, grazas, María. Gracias a ti. Sí. De acuerdo. Le doy la palabra a Pilar. Sí, hola, buenas tardes. Bueno, en primer lugar, María, enhorabuena, aunque ya nos vimos antes, porque afortunadamente tuve la oportunidad de estar en la presentación inicial del proyecto Trincibe y en la presentación final, que fue hace poco en la Ciudad de la Cultura, y la verdad es que es impresionante el trabajo que desarrolláis. Pero tenía una pregunta para ti, bueno, a raíz de los comentarios que hizo Jorge de las instituciones públicas que parece que vamos con retraso. A ver, bueno, en primer lugar, un comentario, las universidades estamos siendo atacadas continuamente. Lo que pasa que hasta ahora tenemos sistemas que están funcionando. El año pasado tuvimos un ataque desde Estados Unidos tremendo, pero que fue detectado a tiempo y además probablemente nos confundieron con la Universidad de Carolina del Sur porque tenemos las mismas siglas, porque fue muy espectacular ese ataque, ¿no? Y bueno, en el día a día los técnicos del área TIC se están 24 horas trabajando y los usuarios no lo vemos porque a veces, bueno, la web no va bien, el correo me va despacio. Eso es porque están trabajando por atrás y es continuo, ¿no? Pero hay un tema que, bueno, en el ámbito de datos de investigación, por ejemplo, que además ahora todos publicamos en abierto, nos han convencido para publicar en abierto, pero no son lo que se publica, sino los datos que hay detrás de lo que se publica, ¿no? Entonces, y yo creo que proyectos como este que vosotros desarrollasteis, María, son desde luego un empuje enorme, porque, bueno, hace poco la CRUE pasó a todas las universidades una encuesta sobre si teníamos, qué mecanismos teníamos para proteger los datos de investigación. Y en realidad, a día de hoy no tenemos mecanismos para proteger esos datos de investigación. Y además ahora añaden el tema del doble uso de la investigación, doble uso de investigación y militar, y prácticamente todo lo que hacemos en investigación puede tener una aplicación militar, ¿no? Entonces, no sé si María, si pensasteis en abrir una nueva línea de trabajo en este ámbito de cómo proteger toda la información que se genera las universidades, en centros de investigación públicos y privados, ¿no? ¿Tenéis pensado hacer algo en esta línea? Muchas gracias, Pilar. Bueno, la cuestión es que esa línea ahora, hoy por hoy, se nos ha escapado, ¿no? En el contexto de que, como bien sabes, el INCIBE es muy estricto, en lo que, bueno, lo que escribes es lo que tienes que hacer en la memoria, ¿no? Ni nada más, ¿no? Pero sí que es un tema muy candente, muy importante y que está relacionado con la propiedad intelectual, los límites de la propiedad intelectual, lo que hablaba Juan de las patentes, etcétera. Es muy, muy importante. Y no lo hemos hecho, pero cada vez yo misma como usuaria pues tengo cierta necesidad también de tener pues mis datos protegidos a la vez que algunos en abierto, ¿no? Y también entender la dualidad de qué pones en abierto y qué cierras, porque, bueno, pues porque a lo mejor no te interesa en ese momento, aunque bien es cierto que son datos a lo mejor pues financiados por una institución pública que tienen que ser hechos públicos. Una cosa es que tengan que ser hechos públicos en un determinado periodo de tiempo y otra es que instantáneamente tengan que ser hechos públicos para que cualquiera los use, ¿no? Y bueno, ahí se me ocurre que además de tener
protocolos para hacer los datos públicos, pues también hay que tener protocolos de uso muy claros, ¿no? Y con las licencias pertinentes. Claro, no tiene mucho sentido hacerlo público si después vienen las IAs por la tarde, los robots, cogen todos esos datos y entrenan sus modelos. Es que es un poco, ¿qué es lo que está pasando? La mayoría de los foros, pues por ejemplo, por poner un ejemplo, foro, coches, todas estas páginas web que han sido tan populares en España, están cerrando todo su contenido porque está siendo utilizado por las IAs para entrenarlo, para hacer modelos predictivos de preferencias por automóviles en España, por poner un ejemplo. Entonces, es un tema muy interesante donde ahí también hay un aspecto regulador que no ha sido hecho todavía, ¿no? Claro, que es tuyo cuando lo pones público, ¿hasta qué punto, pues, por ejemplo, puede entrar una IA, que están entrando siempre, a bajarte tus datos y a utilizarlos para sus propios usos, ¿no? Que después comercializan, cuando tú mismo dices que no están permitidos para que sean comercializados por otros? Es todo muy complejo y bien es cierto que es un tema muy interesante en el cual yo creo que este debería ser un proyecto de investigación así como más transversor incluso, pero transdisciplinar, ¿no? Para ver, bueno, pues cómo podemos proteger lo que es el valor añadido de todo lo que son los productos científicos universitarios a la vez que seguimos transfiriendo conocimiento y demás, pero sí, es un tema muy importante. No lo he tratado, pero reconozco que por ahí deberían ir los tiros para el futuro y hacer compatible, ¿no? El uso de dar nuestros datos a la sociedad, pero no a las IAs de forma gratuita. En mi opinión, vaya. Gracias, María. Muchas gracias, Pilar. Bueno, si no hay más preguntas, creo que no estoy viendo ninguna mano levantada y no hay más preguntas fuera de los panelistas. Bueno, pues podemos dar por concluida esta sesión. Muchas gracias, María. Enhorabuena por la excelente presentación. También gracias a todos los participantes. Y nada, os emplazo a la próxima. Espero que no haya tantos problemas con la conexión del Zoom. La próxima charla, os recuerdo, es el 5 de mayo, en donde Aníbal Ollero hablará sobre aplicación da inteligencia artificial generativa e bioinspiración á robótica. Así que también creo que será muy interesante. Pues nada, un abrazo a todos y hasta la próxima. Muchísimas gracias a todos. Hasta pronto. Gracias. Chao, Alicia. María. Dios, gracias. Chao. Hasta luego.